Bo día, compañeiros e compañeiras das revoltas. O 24 de febreiro é o día de Rosalía de Castro, da nosa Rosalía. E o alumnado de terceiro queremos conmemoralo recitando uns poemas escollidos de dúas das súas obras. Cantares gallegos, publicado no ano 1863, e Follas Novas, publicado no ano 1880. Cantares gallegos parécenos unha obra moi alegre, na que Rosalía puxo en valor a lingua, a paisaxe e a cultura de Galicia, ademais de ser unha obra importantísima da literatura galega. Agora imos escoitar algúns poemas desta obra recitados polos nosos compañeiros e compañeiras. Aí vos van! Canta, meniña, con brando compás, dareiche unha prea da pedra do Lar. Papiñas con leite tamén che darei, sopiñas con viño, torrexas con mel. Patacas asadas con sal e vinagre, que saben a noces, que ricas que saben. Campanas de Bastavales, cando vos oio tocar, mórrome de saudades. Cando vos oio tocar, campaniñas, campaniñas, sin querer torno a chorar. Cando de lonxe vos oio, penso que por min chamades e das entrañas me doio. Dóiome da dor ferida, que antes tiña a vida enteira e hoxe teño media vida. Solo media me deixaron os que de aló me trouxeron, os que de aló me roubaron. Non me roubarán traidores, ai, uns amores toliños, ai, uns toliños amores. Que os amores xa fuxiron, as soidades viñeron, de pena me consumiron. Nacín cando as brazas nacen, no mes das flores nacín, nunha alborada mainiña, nunha nevada de abril. Cantarte Galicia, teus dulces cantares, que así no pediron na beira do mare. Cantarte Galicia na lengua gallega, consolo dos males, alivio das penas, mimosa suave, sentida queixosa, encanta si ríe, conmove si chora. Un repoliuro gaiteiro, de pano serán vestido, como un príncipe cumprido, cariñoso e falagueiro, entre os mozos o primeiro, nas cidades sin par, tiña costume de cantar, aló para a mañanciña, con esta miña gaitiña, as nenas hei de engañar. Nosa Señora da Barca ten o tellado de pedra, ben o puidera ter de ouro, miña virxen si quixera. Quíxente tanto, meniña, tuvenche tan grande amor, que para min eras lúa, branca aurora e claro sol, auga limpa en fresca fonte, rosa do xardín de Dios, alentiño do meu peito, vida do meu corazón. Fermosísima poesía, verdade? Despois de escoitala, imos pasar aos versos de Follas Novas, nos que se denuncia a inxustiza, a miseria e a soidade daquel tempo, sobre todo das mulleres, verdadeiras protagonistas da súa obra. Vendéronlle os bois, vendéronlle as vacas, o pote da calda e a manta da cama, vendéronlle o carro e as leiras que tiña, deixárono soio coa roupa vestida. María son mozo, pedir non me dado. Eu vou polo mundo para ver de ganalo. Galicia está probe e a Habana me vou. Adiós, adiós, prendas do meu corazón. Teño tres pitas blancas e un galo negro que han de poñervos ovos andando o tempo. E hei de vender os cartos polo xaneiro e hei de xuntar os cartos para un mantelo e heino de levar posto no casamento. Maio longo, todo cuberto de rosas. Para algúns días de morte, para outros días de bodas. Maio longo, fuches curto para min. Veu contigo a miña dicha, volveu contigo a fuxir. Tecín soia e a miña tea sembrei, soia o meu naval, soia vou por leña ao monte, soia a vexo arder no lar, nin na fonte nin no prado, así morra coa carrax, el non ha de vir a erguer, el xa non me voi pousar. Cando penso que te fuches, negra sombra que me asombras, ao pé dos meus cabezais tornas facéndome mofa. Cando maxino que sida, no mesmo sol te me mostras, e eres a estrela que brila e eres o vento que zoa. Si cantan, es ti que cantas, se choran, es ti quen choras, e es o murmurio do río, e es a noite e es a aurora. En todo estás e ti es todo, pra min e en min mesma moras. Nin me abandoarás nunca, sombra que sempre me asombras. Unha vez tiven un cravo cravado no corazón e eu non me acordo xa será aquel cravo de ouro, de ferro ou de amor. Só sei que me fixo un mal tan fondo que tanto me atormentou. E eu día e noite sin cesar choraba cal chorou Madanela na pasión. Rosalía foi unha escritora que sempre estivo á beira do seu pobo e hoxe é unha das grandes referencias para Galicia e de Galicia no mundo. Adiós ríos, adiós fontes, adiós regatos pequenos, adiós vista dos meus ollos, non sei cando nos veremos. Miña terra, terra donde me eu criei, hortiña que quero tanto, figueiriñas que plantei. Agardamos que disfrutásedes deste pequeniño recital poético que preparamos con moitas ganas para vós. Moitas grazas por escoitarnos. Ata a próxima!